Benvidos. Benvidas. Tonansi, a deusa da terra. Renovado polo fume do copal entro no círculo, concertado por las 7 direccións onde o mundo se asemella novamente a si mesmo. Este é o meu movimento, o movimento que foi a orixe, o gatillo que me dispara alén ata o alén de min. Este é o meu nacimento, inacabado nacemento, o útero que me procrea sin deixar de concibirme. E eu danzo, danzo, danzo como antes da existencia, sabendo que o gran espectro dos seres que me arrodean animan a súa vida. Os pés baten o chao, invocando o seu sustrato, o humus vindicativo que fumega do interior. As maus enfían o ar, conforman todas as formas, aprendendo por un intre a humildade do seu fluir. E eu danzo, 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 como adentro de min mesmo, sabendo que igual que a todo canto alenta neste espazo, son o centro do creado, son o centro do creado, son o centro do creado. Mais desocato as sementes das maracas se mallan, as peles dos tambores se destensan de espanto, e unha man máis poderosa que a embriaguez conxurada cisca os danzantes polo firmamento. E eu danzo, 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 e eu danzo, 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 e eu danzo, danzo. Benvidas de novo, benvidos a esta festa da refundación, da reactivación da esquerda. Quixemos principiar este acto no que, bueno, antes de nada quero dicir que me sinto profundamente honrado polo feito de que as compañeiras e os compañeiros tivesen a pésima idea
pensar en min para presentar e guiar este acto, pero malia ser unha ruin idea, estou moi contento, moi ledo de estar aquí nesta iniciativa que me parece moi noble, moi loable e moi necesaria. Bueno, esta voz que escoitades non é a miña, é da un alien que está ocupando o meu corpo, pero bueno, xa sabedes que unha das características fundamentais do capitalismo é ser un gran xenerador de virus e de pestes. De feito, debe ser o maior xenerador de virus e de pestes da historia da humanidade. Entón, esta semana tocoume a min algún virus, seguramente porque sabían que ia vir aquí. Quixemos empezar con esta danza, que é unha danza azteca, dedicada á deusa da terra, é unha danza xamánica de verdade, porque, bueno, pensei que estaba ben que comezáramos este acto onde nos reunimos os antifascistas, os anticapitalistas, os antiimperialistas, unidos por eses ideais. Quería lembrar que as primeiras vítimas da revolución industrial e, por tanto, do capitalismo foron e seguen a ser, por un lado, os labregos europeos e, por outro lado, os povos chamados indígenas ou autóctonos, ou como queirades chamalos. Foron as primeiras víctimas da revolución industrial e da expansión do colonialismo, e parecíame ben que empezáramos así. Por outro lado, é unha danza de concertación. O ritual que fixen ao principio é un ritual verdadeiro, onde se convocan as 7 direccións: o norte, o sur, o leste, o oeste, o arriba, abaixo e o centro. E todo a danzase en círculo. E hoxe imos formar un círculo de unidade para traballar xuntos e xuntas. Por iso pensei que era unha boa idea comezar así este acto. Dito isto,